Ola, alumnado de cuarto ESO A, canto tempo. Ben, mirade, regresamos das vacacións. Tuvemos aí un tempiño de lecer, non que non estuvemos traballando con matemáticas, pero agora pois tócanos volver a retomar a nosa programación. Mentres non teñamos outra información da Consellería de Educación, pois vamos a continuar co noso temario. Entonces, tal e como está recollido na programación que vos entreguei o primeiro día de clase, traballamos co tema 7 ecuacións, antes das vacacións de Semana Santa, durante 15 sesións, e non fixemos o exame, pero rematamos neste período, antes de abril, e agora tócanos traballar sistemas e inecuacións. E tamén problemas. Que pasa? Que no tema de ecuacións quedounos este cachiño de aquí por ver, problemas, e entonces vamos a dedicar 5 sesións a facer problemas que se resolven con ecuacións. Entonces, na planificación que xa vos coloquei na aula virtual, dedicaremoslle 5 sesións a isto, 5 sesións, e despois a sistemas de ecuacións lineares e non lineares, a estes sistemas de ecuacións lineares e non lineares dedicaremoslle outras 5 sesións, e, por último, as inecuacións dedicaremoslle 5 sesións tamén, vale? Así que despois de 15 sesións de clase teremos visto este tema de sistemas de ecuacións, inecuacións e problemas. Ben, vamos a comezar. Entón, o primeiro PDF que vos coloquei aí e que eu tamén imprimín, e vos non tedes por que imprimir, porque o tedes colocado na aula virtual, é un PDF con problemas. Ese PDF son 2 páxinas, hai 21 problemas. A este o que vamos a dedicar 5 sesións, a estes 21 problemas, de acordo? Normalmente, en cada unha das sesións, eu vou a facer algún problema e deixovos para vos outros que son parecidos, de acordo? Semellantes. Ben, entón, concretamente, hoxe, eu vou a facer o 1 e deixovos para vos o 2. Eu vou a facer o 3 e o 4 e deixovos para vos o 5, que é prácticamente igual que o 4, de acordo? Entón, sin embargo, 2 non é igual que o 1, pero bueno, tedes que pensar e intentar facelo. Entón, nesto consiste a clase de hoxe. Eu contovos, fago o 1, o 3 e o 4, e vos facedes o 2 e o 5, vale? Esta é a sesión que temos para hoxe martes pola tarde, que é cando tiñamos clase. Espero que para mañá fagades isto, non ten por que ser para mañá, vos tedes a tarefa aí na aula virtual, facedela cando queirades. Mañá eu seguiría facendo problemas e vos iría encargando outros. Ben, entonces, centrémonos. Vamos a realizar estes problemas empezando polo primeiro. Bueno, contovos, en xeral, como se fai un problema destes de álxebra. Ben, sempre teño unha incógnita. Teño que detectar a incógnita e normalmente chamarlle X, a miña incógnita. Busco, ou xa decido a que lle chamo X e despois intento escribir unha igualdade na que aparezca ese X, de acordo? Ao resolver a ecuación, unha igualdade é unha ecuación, a resolver a ecuación teño o valor de X que cumple a igualdade e, polo tanto, que resolve o problema. Todos os problemas fanse así. Son todos estes problemas, estes 21 problemas, teñen unha única incógnita. Despois tamén faremos problemas con 2 incógnitas cando vexamos o tema de sistemas de ecuacións, de 2 ecuacións con 2 incógnitas, de acordo? Bueno, pero en principio comezamos con estes que teñen unha única incógnita. Vamos a ler o enunciado e a entender a mecánica de que temos nós que pensar para resolver un problema. Vamos alá. Lemos primeiro o enunciado. Se o lado dun cadrado aumenta 5 centímetros, a súa área multiplícase por 4. Cal era o lado inicial do cadrado? O sea, eu teño un cadrado dun lado que descoñezo, pero se aumenta 5 centímetros ese lado, entón a área multiplícase por 4. Vale, entón, insisto, sempre teño 2 cuestións que facer. Unha, decidir a que lle chamo X, será a miña incógnita. E 2, escribir unha igualdade na que aparezca ese X.
Neste caso, bueno, pois xe que vai a ser? Lóxicamente, xe, xa que o que me preguntan era o lado do cadrado, pois que vai ser xe? O lado do cadrado. A medida do lado do cadrado. Ben, como este é un problema xeométrico, este igual que o que vos vai para casa tamén, é boa idea facer un debuxo do problema que nos presentan para, bueno, facernos unha idea de cal pode ser a igualdade que eu teño que escribir, vale? Entón, eu teño o meu primeiro cadrado de lado x, de acordo? Evidentemente, se un lado vale x e é un cadrado, pois todos os lados valen x, de acordo? E teño o outro cadrado grande no que o lado aumenta 5. Ben, se o lado aumenta 5, creo que non costa moito pensar que mide, polo tanto, x máis 5. Pode haber persoas que dubiden e que pensen que tiña que poñer 5 por x. Non, 5 por x é 5 veces máis. O sea, se eu teño 20 anos e a miña idade aumenta 5, paso a ter 20 máis 5, 25. 5 por 20, que son 100 anos, pois non. Se a miña idade aumenta 5, non paso a ter 100 anos. Vale, paso a ter 25 anos. Vale, entendido, non? Entón, se aumenta 5, súmaselle 5, vale. Aquí teño o cadrado pequeno de lado x e o cadrado grande de lado x máis 5. Entón, que me dice o enunciado? O sea, como podo eu escribir unha igualdade con estes dous cuadrados? Pois díceme, se o lado dun cadrado aumenta 5 centímetros, a súa área multiplícase por 4. Caramba, entonces xa me está dicindo a igualdade. O que me está dicindo é que a área de cuadrado grande é 4 veces máis grande que a área do cadrado pequeno. Cal é a área do cadrado pequeno? A área do cadrado pequeno, todo o mundo sabe cal é a área dun cadrado, lado por lado, polo tanto, x por x, ou x ao cuadrado. E cal é a área do cadrado grande? Pois, lado por lado, polo tanto, x máis 5 por x máis 5, ou x máis 5 ao cadrado. X máis 5 ao cadrado, que, bueno, é o cadrado dunha suma, podo escribilo como cadrado do primeiro máis cadrado do segundo máis o doble do primeiro polo segundo, vale? Ben, entón, xa teño a área do cadrado pequeno e a área do cadrado grande. Vale, e que me dice o enunciado? Que a área do cadrado grande é 4 veces máis grande que a área do cadrado pequeno. Ben, eso como se escribe como unha igualdade? Xa sei que tedes na cabeza que se unha cantidade é 4 veces máis grande que a outra, quere decir que se unha se multiplica por 4, dá a outra. Pero sempre me atopo con alumnos e alumnas que se confunden e multiplican por 4 a grande e dicen que é igual á pequena. No! Si multiplico por 4 a pequena, eso será igual á grande. O sea, si esta é 4 veces máis grande que esta, si este rectángulo, vale, é 4 veces máis grande que este rectángulo, vamos a poñer en vermello para que sexa máis gráfico. Se o rectángulo azul é 4 veces máis grande que o rectángulo vermello, entonces, si multiplico por 4 o vermello, eso será igual ao azul, vale? Tedes eso sempre na cabeza. Se multiplico por 4 o pequeniño, dame o grande, porque o grande é 4 veces máis grande que o pequeniño. Entonces, a miña gran ecuación é 4 polo rectángulo vermello igual ao rectángulo azul. 4 polo que haxa no rectángulo vermello, que é x cuadrado, é igual a o que hai no rectángulo azul, x cuadrado máis 25 máis 10x, vale? Ben, e entón agora simplemente teño unha ecuación de segundo grado. Se eu resolvo esta ecuación de segundo grado, saberei cal é o valor de x e, polo tanto, cal é o valor do cadrado inicial. Vamos a resolvela. Xa sabedes, boto todo para un lado, polo tanto, 4x cuadrado menos x cuadrado, quédame 3x cuadrado, menos, vou a colocalo xa ordenado, menos 10x, menos 25, igual a 0. E resolvo esta ecuación de segundo grau. Pola formuliña, x igual a menos b máis menos raíz cuadrada de b cadrado menos 4ac.
como como A é positivo e C é negativo, este menos vai virar nun máis. E 4 por A e por C, pois dá 4 por 3 por 25, e polo tanto 300. Dividido entre 2A, que serán 6. 300 e 100 son 400 e a raíz cadrada de 400 son 20. Polo tanto, quédame 10 máis 20 entre 6 e 10 menos 20 entre 6. 10 máis 20 entre 6 son 30 entre 6, que dá 5. E 10 menos 20 entre 6 é un resultado negativo, menos 10 sextos. Como unha lonxitude xa era unha lonxitude non pode ser negativa, pois eu desboto esta solución, de acordo? E quédame coa solución correcta, que serían 5. E 5 que unidade? Bueno, pois teño que ver as unidades que usa o enunciado. Como falaba no enunciado de centímetros, bueno, pois entonces os 5 son centímetros, de acordo? Así que a solución é a solución. Sempre, por certo, é moi importante que nos afagamos a facer ben os problemas. Nos problemas non só hai que facer un debuxo, que sempre é boa idea, e botar unhas contas, que é necesario, e chegar a unha solución. Despois debemos escribir unha frase coa solución, por favor, sempre a famosa frase, que non nos costa nada e quedamos moi ben. Así que lemos o enunciado para usar o mesmo verbos e tal, e a mesma expresión. Cal era o lado inicial do cadrado? Pregunta, pois a resposta será o lado inicial do cadrado está mal escrito, pero bueno, medía 5 centímetros, vale? E esa é a miña solución. Vale, así é como se resolven os problemas. Mirade, agora vos facedes o problema 2, por favor. O problema 2 aparece un rectángulo, tedes que dibuixar o rectángulo, fala vos da súa diagonal, pois tedes que dibuixar a diagonal, facédelo vos. Tedes que facelo e sacarlle unha foto e cargalo na aula virtual. Agora vou a facer outro tipo de problemas nos que aparecen fraccións. Estes son problemas, bueno, que realmente eu penso que xa non sei se non se farán en primeiro da ESO. Así que a cousa vai sinxela, vale? Vamos a ver. Vamos facelo 3 e o 4, porque vos quero facer énfase nun detalle neste tipo de problemas. E para iso teño que insistirvos ben nisto. E aparte, como non vos estou vendo os ollos, pois teño que insistir aquí facendo énfase, berrando máis ou o que sea. Vamos a ver. Atención. Nestes problemas aparecen fraccións. É moi importante que cando me falan dunha fracción, vexa a fracción de que é. Por exemplo, vamos ler este enunciado. Estou nunha viaxe en coche. Xa percorrín pola mañá 2/3 do traxecto. Entón, ollo, porque os 2/3 son do traxecto. Da totalidade do traxecto, andei 2/3 pola mañá, máis da mitade, vedes? Ben, e pola tarde levo percorrido 1/5 do traxecto total. Ou sexa, 1/5 de que? Do traxecto total, igual que os 2/3. Primeiro andei 2/3 do traxecto total, vale? E despois andei 1/5 do traxecto total. De acordo? E aínda me quedan 60 km por andar. E me pregunta o traxecto total, vale? Ben, moito coidado, porque a diferenza deste 3 no 4 fala tamén dun camiño de entre Chapela e a cidade portuguesa de Porto. Tamén percorre 3/8 do traxecto total, pero despois fala de 3/5 do traxecto restante. Ah, caramba! O sea que xa non é 3/5 do total, senón do que me queda. Entón, moito cuidado, porque o problema 4 é diferente ao 3. A hora de escribir, hai que ter eso en conta, que non é do total, senón do restante. Ollo, entón moitas veces aparecen este tipo de fraccións de outra cousa, non fraccións do total. Vale, non é o caso do 3, así que eu non me adianto máis ao 4, vou facelo 3. Primeiro vou facelo 3 e despois o 4, para que vexades a diferenza, vale? Entón, estou nunha viaxe en coche. Xa percorrín pola mañá 2/3 do traxecto total. Vale,
Pola tarde, un quinto do total, e aínda me queda 60 km. Cal é o traxecto total? Primeiro, cando afronto un problema de álxebra, é decidir a que lle chamo xe. Bueno, parece claro, eu creo que é evidente aos ollos de calquera, que lle debo chamar xe a o traxecto total, a lonxitude do traxecto total. Vale. Ben, de acordo. Xe sería a lonxitude do traxecto total. Moi ben. Xe é todo o traxecto. Entonces, parece ser que vou no coche e que percorrín pola mañá 2/3 do traxecto total. Polo tanto, 2/3... Acordádevos, eso falábase moito en primeiro da ESO, cando era unha fracción de un número, que operación se facía? Recordades que era multiplicar unha fracción de un número, para calcular unha fracción dun número, multiplícase a fracción polo número. De acordo? 2/3 de o traxecto total, pois será 2/3 multiplicado polo ese traxecto total, vale? Polo tanto, 2/3 do traxecto total será 2/3 de xe, polo tanto, 2/3 por xe, vale? Estou nunha viaxe en coche, pola mañá percorrín 2/3 do traxecto total, e pola tarde xa levo percorrido un quinto do traxecto total, ou sexa, que si sumo a ecuación, bueno, agora teño que escribir a miña ecuación. Esta sería a mañá, se queremos ver así, vale? Mañá sería isto, pola tarde sería un quinto do traxecto total, que é xe, e aínda me quedan 60 kilómetros. 60 kilómetros. Vale, pois como fago unha ecuación con isto? Porque claro, insisto, nos problemas primeiro hai que decidir que é xe e despois hai que facer unha ecuación, escribir unha igualdade na que aparezca xe. Bueno, pois neste caso creo que non é moi difícil pensar que a igualdade que teño que construir é que a suma do traxecto que percorro pola mañá máis o traxecto que percorro pola tarde máis o que me queda por percorrer é igual ao traxecto total. Vale? Por lo tanto, entendendo iso así, pois escribiría mañá 2/3 de xe máis o da tarde un quinto de xe máis 60 kilómetros é igual ao traxecto total, igual a xe. E aí teño unha sinxela ecuación de primeiro grau con denominadores que resolvo e saco o valor de xe que ven sendo a lonxitude do traxecto total. Isto é un traballo de primeiro da ESO, vale? Bueno, mínimo común múltiplo dos denominadores 15, empezo 15 entre 3, 5 por 2, 10, máis 15 entre 5, 3 por xe, 3x, máis 15, non hai denominador e, polo tanto, directamente multiplico 60 por 15. 60 por 15 son 900. Igual, e aquí tampouco hai denominador 15, polo tanto, multiplico por 15. Por certo, igual hai persoas que teñen problemas no que fixen porque pensan que xe non está en riba da fracción, pero tesvos que dar conta que isto é unha multiplicación. Na multiplicación o numerador vai co numerador e o denominador vai co denominador. O denominador aquí sería un 1. Por lo tanto, realmente o que fai xe é montarse multiplicando ao numerador, vale? Esta ecuación sería escrita exactamente igual se xe, en vez de estar multiplicando fora da fracción, estuvera multiplicando ao numerador da fracción. Entendedes? Por eso, arriba hai como un 2x e aquí arriba hai como un por x que dá x, non? Ben, entonces, escribo iso e nada, resolvo esta sinxela ecuación de primeiro grau. 10 e 3 son 13. 13 menos 15 son menos 2x. E isto é igual a menos 900. E, polo tanto, x será igual a menos 900 entre menos 2, que dá 450. E 450, que? Pois serán 450 kilómetros. Por que? Porque o único dato que tiña a unidade que tiña eran kilómetros, polo tanto estes son kilómetros e kilómetros son todos.
De acordo? Insisto, hai que escribir unha frase final. Cal é o traxecto total da viaxe? Resposta: o traxecto total é de 450 kilómetros. Un recuadro, e aí está, esa é a solución do 3. Ben, a diferenza do 3, agora vamos ver que pasa co 4. No 4, insisto neste tema. Aquí os 2/3 eran do traxecto total e 1/5 era do traxecto total. Pero aquí, vamos ler o problema 4. Vou camiño de Porto. Cando levemos 3/8 do traxecto total, faremos unha parada. Ben, despois faremos unha segunda parada cando levemos 3/5 do traxecto restante. Ou sexa, do que me falta, do que me queda. Nese momento faltarán 40 km para chegar a Porto. A que distancia está Porto de Chapela? É moi parecido ao anterior, pero aquí os 3/5 non é do total. Entón, como resolvo iso? Pois vamos alá. Problema 4. Bueno, primeiro, x sería, igual que antes, distancia entre Porto e Chapela, ou traxecto total, vale? Distancia entre Porto e Chapela. Vale, moi ben. Unha vez que teño claro que x é a distancia entre Porto e Chapela, igual que antes, primeiro tramo. Primeiro tramo da miña viaxe. Bueno, pois no primeiro tramo percorro 3/8 do traxecto. Segundo tramo, aquí está a diferenza. O segundo tramo son 3/5 de o que me queda. E que é o que me queda? O de veces que poño un por, non? Porque cando unha fracción de un número é unha fracción polo número. Vale, pois que é o que me queda? Si xa andei 3/8 do traxecto, queda por andar, queda nese momento, se xa andei 3/8, canto me queda por andar? O resultado está 8/8, o sea, 5/8, de acordo? Quedan 5/8 por andar, vale? 5/8 de x por andar. Entón, andei 3/8 de x pola mañá, quédanme por andar 5/8 de x. Bueno, pois no segundo tramo ando 3/5 do que me queda, 3/5 de 5/8 de x. No primeiro tramo ando isto, no segundo tramo ando isto, e no terceiro tramo está a distancia en kilómetros. Terceiro tramo, 40 kilómetros. Vale. Entonces, é exactamente igual, só que esta fracción é 3/5 de 5/8 de x. Acordádemos que para multiplicar fraccións multiplico o numerador polo numerador arriba e o denominador polo denominador abaixo. Neste caso, eu que son moi listo, xa me dou conta de que se hai un 5 multiplicando arriba e un 5 multiplicando abaixo, podo simplificar dividindo entre 5 arriba e abaixo e quedanme 3/8 como fracción. Pero bueno, se vos non vos derades conta, pois poñedes arriba un 15 e abaixo un 40 e facíadelo e dábavos exactamente igual. Hasta creo que vou a facer eso, non darme conta e facelo. Bueno, como vos que irades. Mais sinxelo é si simplificades aquí os 5, pero se non os simplificades quedaríavos así. Vamos a ver. Teño que escribir a ecuación. A ecuación sería primeiro tramo máis segundo tramo máis terceiro tramo igual a distancia total. Por lo tanto, primeiro tramo 3/8 de x máis segundo tramo. A ver, imaginémonos que non me din conta de que se me iban os 5. 5 por 3, 15. 5 por 8, 40. Máis 40 igual a x. Aí estaría a miña ecuación. Ben, teño a ecuación planteada. Agora, como a resolvo? Bueno, pois, unha ecuación de primeiro grado. Quito denominadores, multiplicando todo por 40. 40 entre 8, 5 por 3, 15. Mais 40 entre 40, 1 por 15, 15. Acordadevos que o x dá igual que este aquí diante que esté acompañando o 3 ou acompañando o 15, vale? Mais 40 por 40, pois serán 1600, non? E por último 40x. Vale, pois resolvo esta ecuación. 15 e 15, 30 menos 40 son menos 10x, igual a menos 1600. E por último,
despexo x menos 1600 entre menos 10, que dá 160 kilómetros, que son os que separan a Chapela de Porto. Pero, insisto, hai que escribir a famosa frase. Para iso leo o enunciado. A que distancia está Porto de Chapela? Pois, resposta, Porto está a 160 kilómetros de Chapela, vale? Recuadro o resultado final e así queda resolto o problema 4. Ben, que tedes vos que facer agora? Pois o 5, que é ben parecido ao 4, de acordo? Porque tamén camiño unha cantidade do traxecto e unha fracción do traxecto restante, do que me queda, vale? O sea, que é como este, hai que mirar o que me queda. Hai que mirar aquí, hai que mirar o que me queda por andar e despois facer a fracción do que me queda. Entendido? Bueno, pois xa tedes traballo o 2 e o 5. Veña, ánimo!